BNG e PSOE volverán unir forzas para aprobar os orzamentos para Pontevedra neste 2026. Vamos a seguir avanzando na línea de facer de Pontevedra un referente en moitísimas cousas, non? E neste sentido, bueno, obviamente é necesaria e agradecese expresamente a seriedade do Partido Socialista a hora de chegar a acordos. Frente a un universo estatal e incluso internacional de crispación irrespirable e de política absolutamente irrespirable, inútil e condenable baixo o meu punto de vista, en Pontevedra somos capaces de falar, somos capaces de acordar un acordo pleno, amplio e global. Estes orzamentos marcan un novo récord, acadan os 103,7 millóns de euros, superando en algo máis de 5 millóns os do ano pasado. Mais da metade dos fondos destinaránse a gastos correntes, capítulo que recolleu o novo contrato de residuos. Tamén medran máis dun 24% o capítulo de investimentos, ata os 14,9 millóns de euros. Vai o pabillón de Monteporreiro, 2.331.000, a eficiencia enerxética na zona centro e norte de 2.321.000, o Parque da Parda con 2.119.000, Mollabao e Rosalía de Castro con 1.863.000, a renaturalización do Gafos con 4.664.000. Antes de chegar a un pacto, socialistas e nacionalistas analizaron o estado dos acordos do ano pasado. Segundo o PSOE, 80% cumpríronse ou están en proceso. Agora inclúen propostas que superan os 10 millóns de euros. 4 focos de atención fundamental. O primeiro son os barrios e o rural pontevedrés. O segundo son a mellora e o incremento dos servicios públicos, fundamentalmente en ensino, en política social e en seguridade. En terceiro lugar, a atención a un problema fundamental que teñen todos os pontevedreses e pontevedresas, que é a vivenda, e en cuarto lugar tamén o emprego e o desenvolvemento económico da cidade. Tanto Lores como Puentes foron moi críticos co papel do PP. Segundo o alcalde, aínda que foi convidado a facer achegas aos orzamentos, non realizou ningunha. O Partido Popular é la nada, non hai alternativa ninguna. E este señor está limitándose a criticar e a ir detrás de calquer problema que poida haber ou algunha persona que este afectada por algo, pois iso é o que lle preocupa a este señor, pero propostas serias e sensatas e de avanzar a cidade, desde logo non as hai, non? A utilidade do voto ao Partido Socialista para exercer a oposición frente á inutilidade do voto ao Partido Popular e Rafa Domínguez no ano 2026, absolutamente nada terán que agradecerlle os pontevedreses e pontevedresas a Rafa Domínguez e ao Partido Popular. A intención das dúas partes é que o Pleno poida aprobar os orzamentos pro 2026 canto antes.